A Xunta de Galicia quere contar coa primeira lexislación autonómica que regule o desenvolvemento da intelixencia artificial, unha lexislación que nace con tres obxectivos principais: dispoñer dunha intelixencia artificial segura e salvagardar os dereitos da cidadanía, mellorar a eficacia da administración autonómica e a súa relación coa cidadanía e consolidar a Galicia como rexión de referencia en Europa nesta materia. Segundo a Consellería de Facenda, o seu bo uso proporcionará vantaxes competitivas esenciais ás empresas e vai facilitar resultados positivos en sectores tan importantes como a saúde, a agricultura, a educación, a administración de infraestructuras, a enerxía, o transporte, pero tamén os servizos públicos, a seguridade e a xustiza. A lei regula o uso por parte da Administración dunha tecnoloxía que permite mellorar as predicións para axudar a tomar decisións, optimizar operacións e personalizar solucións dixitais. Nesta mesma liña vai o proxecto piloto posto en marcha no ámbito da saúde para o uso da intelixencia artificial na detección precoz do cancro de mama e no medio rural o desenvolvemento dun sistema de inspeccións intelixentes avanzadas para mellorar a eficiencia dos controis derivados da política agraria común.